Todos os anos, no mes de setembro, celebra-se o día de Cucho Boedo, no que o entorno da estatua do
considerar una figura tan importante como fue Cucho Güelo para Valencia. E así fue como un nuevo rapaz da Silva conseguiu cantar en galego e ter muchísimo éxito, emocionando a calquera que o escritase cantar. E non só iso, senón que tamén foi un dos primeiros cantantes en cantar cancións en galego, versionando poemas de Curro Sentilles ou Rosalía de Castro. De feito, a canción que escoitaste de ao principio é unha versión do poema de Curro Sentilles. E agora damos de paso nos discutimos. Os Tamares é un grupo de pop formado no ano de 1957, tras ganar en un concurso en Radio Vigo. Nacen a causa de que nos invernos da dictadura franquista e todas as orquestas galegas que van a ser traballo. Esta orquestra provén de Nova, formada e capitaneada por Prudencio Ronco, que morreu no ano de 2016. Decidiron marchar ao norte de Fran, de África. E Fran non unha xira por Marrocos, Libia e Axeria. Pouco despois teñen que marchar de Arxeria porque está na guerra contra Francia. Ao marchar, teñen que deixar todo o material marrón e comprar un lugar. Tras ter un novo material, fan unha xira que dura un ano, na que recorren Francia, Suiza e Alemanha. En Marsella, o seu vocalista marcha con unha rapaza corta e vense obrigados a chamar a Cucho, que por aquel entón traballaba cos trovadores na sala, Madrid Casablanca. Pois, coa axuda de Prudencio Romo, busca entre os refugiados de París o seu irmán, pero non atopa. Case 50 anos despois, atopase inesperadamente co seu irmán en Venezuela. Agora continuamos con compañero Sol. O noso grupo tamén fixo un traballo de investigación. A Silva e máis en Monaco, lugares emblemáticos deste señor, de Cucho Güelo. Ademais disto, tamén entre todos e todo un pouco fixemos unha entrevista a Pepe Domingo Castaño, que é este señor de aquí, que actualmente traballa na radio, concretamente na cadena COPE, dando o programa deportivo chamado Tempo de Xogo. Agora vou vos ler algunhas das preguntas que fixemos a este señor. A primeira pregunta foi: que significou Cucho na tua vida persoal? El respondeu: foi un home singular. Cando cheguei a Madrid e non conhecía a ninguén, el foi quem me introduciu no mundo cunha xenerosidade absoluta. Na antiga cafetería, California da Rúa Saudade, pasamos moi bons anacos e ali comezou unha grande amizade que mantiven con el ata morte. Sempre lle estarei agradecido por terme botado unha man case sen coñecer. A segunda pregunta é: como se preparaba antes de cada actuación? E el responde: non se preparaba. Cucho era unha forza da natureza nacido para cantar. Non lle facía falta preparación. O seu era cantar e coidábase moi pouco. Quizáis se sentirese cuidado máis nos seus tempos de abundancia, teríamos gozado da súa calidade durante moito máis tempo. Iso nunca o sabía. Foi feliz así e iso é o que realmente importa. E a terceira, teira e derradeira pregunta: cal foi o concerto nel no que disfrutaches máis? Foi unha actuación que me regalaron mi padrón, no meu pobo, a beneficio da Romache e do Santiaguiño do Porto. Viñeron todos os tamar, con Cucho a cabeza, montaron todo o espectáculo, non me cobraron nada e estiveron a cantar máis de 2 horas, demostrándome un tremendo cariño. Foi un xesto inesquecible de Cucho, de Enrique Paisán, de Prudencio, de Alberto, en fin, de todos aqueles vos maravillosos e inesquecibles tamar. E agora dou o paso aos seguintes compañeros. Antonio Cruz, portería de Tamara, amigo de Cucho. Y amigo de Cucho, de ahora no vino tarde. Tiveron moito éxito, a punto de que os animo a cantar, a acompañar en galego.
No en 1975, a enfermidade de Cucho abramos, e ten que separarse. Os Tamara ter que intentar juntos para ser operados. Cucho pasou moi mal despois da operación porque estaba moi longe da súa familia e da súa xa. Agora, o paso por... O Brunner alónxase dos medios de comunicación en Mallorca debido aos seus problemas renais. Logo, empeza a cantar co grupo, deixa de cantar co grupo dos Tamara, máis tarde recibe varios homenaxes. Unha foi na Coruña en 1979 e outra en Londres en 1980, na que existivo 400 persoas máis das que debían estar no escenario. Anos máis tarde, xornalista Manuel Rivas pide que o próximo día das letras galegas sexa dedicado a Cucho Boedo por revivir a canción galega. Cucho dedicoulle cancións a Rosalía de Castro e a moitos máis artistas. Como paso a mi compañero. No ano 81, Brunner Cucho atende as cuestións dun xoven xornalista na praia de Santa Cristina, chamado Manuel Rivas. Manuel pregunta a Cucho se bota de menos os itinerarios, ao que él responde que sí, que eso demasiado, que algo que le vas facendo toda a vida e que agora non te ves con posibilidades de seguilo facendo. Tamén nos di que, segundo o teu estado de ánimo, as cancións poden ser tristes, románticas ou melancólicas. Cucho Boedo sufre unha enfermedade renal tras varios anos de viaxes atopa o celular a carón da súa familia. Olga Fir, cantante de Rote e filla de trasplantado renal, contanos cando lembraba os anos que iba a Asociación de Transplantados Renais da Coruña, cun protagonista absoluto, Cucho Boedo. Tamén nos conta que Cucho non se cuidaba nada e seguía bebendo e fumando. Agora vou dar paso ao seguinte grupo e último. Bueno, agora imos a contar unha gran cantidade de entrevistas sobre Cucho Boedo de amigos, coñecidos e compañeros, como por exemplo a de Pepe Domingo Castaño. Estas entrevistas son feitas por Xurxo Pérez, non Xurxo Souto, bueno, dan paso a antes. Domingo Castaño, un bo amigo de Cucho Boedo, falaba de que parecía un pouco unha falta de respeto hacia Cucho, que a súa última actuación fora retransmitida pola televisión a pesar do seu estado de saúde. Parecía unha falta de respeto para él e para a súa familia. Tamén falaba de que lle parecía un pouco peculiar haberse despedido de todos os seus amigos, compañeros e familiares xusto o día antes da súa morte. Pasamos á seguinte entrevista feita por Xurxo Souto, realizador deste bo documental sobre Cucho Boedo, no que xa damos paso a Manuel Boedo, o irmán de Cucho que conseguiu sobrevivir á ditadura franquista que reinou España durante uns anos. Despois de máis ou menos 50 anos conseguiu reencontrarse co seu irmán despois de haber emigrado a Francia e poder escapar desta ditadura. Na seguinte entrevista, o que fala é Prudencio Romo, que é o fundador do grupo Los Tamara, así tamén foi no ano 1958, fala da voz de Cucho, que di que ten alma propia, que Cucho tiña unha forma de cantar moi peculiar e que toda a xente que o escoitaba emocionaba se enchearse de os ollos de mágoa ao escoitar a súa voz. Na seguinte entrevista, o que fala é Miguel Espallante, dicindo que unha vez se escoitaron para gravar un disco para mañá, Cucho Boedo sempre grababa os discos á noite porque a voz saía de moi sucio. Despois falase da súa derradeira actuación, na que saen cancións como En Tierra Gallega, O Bello e o Sapo, que era a favorita de Cucho Boedo, Negra Sombra e Morriña, donde tamén se chamou o novo disco deles, Volver. Moitas gracias a todos por estar hoxe aquí, moitas gracias a todos os nosos compañeros por son este año. Que hoxe non este aquí, porque se ven esta entrevista a Andrea e a Aran.